Máquina de tapado a baleiro semiautomática cun funcionamento estable, baixo ruído e baixo consumo de enerxía. Fácil de cambiar o modelo se ten diferenza de tamaño de bote ou botella. Adopta un sistema de control PLC e un funcionamento da interface de pantalla táctil, que é moi sinxelo e claro de usar. A presión de baleiro pódese axustar na pantalla táctil. Excelente rendemento de tapa para garantir a taxa de produtos cualificados. O grao de baleiro pode chegar a menos 0,08 mPa. Catro estacións poden poñer un bote de 4 tamaños, cómodo de manexar e fácil de manter. É unha máquina ideal para prolongar a vida útil do produto.